Ben, imos apoyar esta proposición non de lei do Partido Socialista porque entendemos que hai que poñer todos os medios necesarios para evitar o abuso de poder da administración que pon en risco os dereitos da ciudadanía. Non só afecta a cuestión catastral, as explotacións gandeiras, agrarias, sino que afecta a toda a ciudadanía, fundamentalmente do medio rural, porque afecta moi claramente o solo rústico. Abusos relacionados co catastro que se están dando en todo o noso país e que vou falar, poñer como exemplo un caso paradigmático como é o caso de Sanxenxo, donde veranea o presidente en funcións, o cal crea un auténtico problema para os veciños e as veciñas de Sanxenxo. A mediados do 2012, lles vou a explicar por qué agora. A mediados de 2012, o Concello de Sanxenxo solicita a xerencia territorial do catastro en Pontevedra a actualización dos valores catastrais. En xuño de 2014 se anuncia no boletín provincial en un diario da Ourosa que se están promovendo a revisión do catastro con un novo relatorio de valores. Non se informa a cidadanía das consecuencias de dita revisión nin dos seus dereitos. O día 23 de xuño se publica a aprobación da ponencia de valores e os prazos de reclamación e alegación, pero o Concello tampouco informa a cidadanía. O 27 de xullo, xa fora de plazo para reclamar nada, o Concello dispón de traballadores para informar a cidadanía. Pero non é hasta agosto en que os veciños e veciñas empezan a recibir as notificacións e non teñen información personalizada hasta o 7 de outubro. Todo, dende logo, un logro da administración para roubar sin que se note moito. Así foi aprobada unha ponencia de valores que responde a estudios de valores do con precios de mercado do ano 2008, xusto no cumio da burbulla inmobiliaria. A ponencia de valores, ademais, carece de memoria de cálculo, con lo cual non se pode saber si está ben ou está mal feita. A cartografía catastral non representa a realidade urbanística do Concello. A ponencia de valores non vai acompañada dun estudio socioeconómico que reflita a capacidade económica, a carga fiscal para os veciños, as zonas onde se concentran as rendas máis altas e máis baixas, a situación das infraestructuras, servizos, etc. Ademais, incumple o Real Decreto 1020-93 ao presentar un estudio de mercado de ámbito supramunicipal sin ter realizado o estudio obrigatorio previo de mercado local. Isto o que levou a que en Sanxenxo a subida dos precios fora un auténtico escándalo, a subida dos valores. Na ponencia do ano 95, o valor do solo estaba a 170,08 euros metro cuadrado e o valor da construcción a 335,36. Na nova valoración do ano 2014, o valor do solo sufre un incremento do 470% e o valor de construcción do 193%. Polo tanto, ademais, se lle aplica aos módulos máis altos, os terceiro e o segundo máis altos que pode haber no Estado. E non se redacta ninguna justificación de tal cálculo. A ponencia de valores, sufre a subida máis alta, considera parcelas urbanas, parcelas que son de solo rústico, considera urbanizables parcelas que non teñen ningún tipo de traballo feito para urbanizarlo, non teñen viais, non teñen agua, non teñen electricidade, é dicir, é chan rústico de uso agrario, pero aparece como chan urbanizable, e para colmo, como Sanxenxo, unha zona PIP, donde veñen o presidente en funcións e aplican os módulos máis altos. Pero, desgraciadamente, inda que teñan veraneantes VIP, os veciños e veciñas de Sanxenxo non son VIP, teñen salarios míseros porque teñen salarios galegos e, polo tanto, unha indecencia que teñan que pagar os chalés
compensar con seus pobres ingresos a cantidade de chalés e de segundas vivendas que teñen xente que non vive en San Senxo, que non vive nin siquiera en Galiza. Polo tanto, hai unha vulneración clara dos dereitos da cidadanía, un abuso de poder da administración local e, dende logo, un auténtico descontrol do que é toda a cuestión do catastro e do prezo do chan en Galiza. Así, por exemplo, vemos, e remato xa, que na provincia de Pontevedra a maior presión fiscal a sufre San Senxo, con 829 euros por habitante. 829 euros anuais por habitante de media. Mentres que, por exemplo, Mondariz, que tamén é das máis altas, 562, Pontevedra, 580, Ogrove, 544 e Vigo, 535. Ogrove, San Senxo, paga máis que ninguna outra cidade de Pontevedra. Polo tanto, entendemos que o problema de catastro vai moito máis alá do que son as explotacións, afecta directamente a todas as persoas deste país e afecta moi directamente a todas as persoas que son propietarias de chan rústico. Gracias. Polo tanto, apoyaremos. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.